por terra, pero principalmente por mar. Dúcias de barcos chegados dende diferentes portos de toda a Arousa fixeron soar as súas buguinas ao concentrarse onte, 1 de maio, no Peirao da Pobra. De fondo, un conflito como o da Mexilla, que se mantén dende hai meses e para o que reclaman unha solución. Nesta ocasión os bateeiros non estiveron sós, sumándose tamén ao acto de protesta outros representantes do sector, como é o caso dos cocedeiros e o das propias fábricas que enviaron os seus camións a participar tamén na concentración. Quixemos hoxe xuntar aquí os barcos, pedimos aos clientes que tamén mandaran camións, simplemente para que se vexa a repercusión que ten o problema que estamos tendo ca Mexilla. Se non é Mexilla, non é mexillón, se non é mexillón, non é esteleiros, non hai cocederos, non hai depuradoras e demais. Piden a retirada do decreto de 2019 e recuperar así a xestión das zonas da Mexilla. Levamos desde os anos 60 do siglo pasado facendo unha actividade. No 2019 nos mete unha normativa que nos quita a nosa xestión da Mexilla, pasa máis das cofradías, co cual nós non podemos traballar. O que pedimos é que se anule o artigo 13 do Reglamento 2019 para que a xestión da Mexilla volva a mans dos mexilloeiros que na ten que ter e a partir de aí podemos falar do que queiran. Dende a Federación criticaron tamén a postura que está a manter no conflito a Consellería do Mar, a que culpan de mentir sobre a xestión deste recurso. A conselleira a semana pasada no Parlamento de Galicia, contestando unhas preguntas, dixo que a Mexilla era o único recurso que non tiña un plan. Todos estamos regulados por plan. Os plans son os que regulan os períodos de extracción, as licencias para poder extraer o recurso e as cantidades máximas. Nós temos unha orden do 2000 que establece cantidades máximas a recoller, que regula as licencias, establece os períodos, é dicir que non estemos regulado non é certo, non é certo. Se a pretensión da Xunta, según nos fai saber, é que pretende ir abrindo por zonas en función do estado do recurso para non se matarnos. Eso provoca que nos amoremos nas pedras, co peligro que iso ten para as vidas, que se estrague o recurso e así non vamos a poder traballar. Din que seguirán defendendo ata o último os seus intereses, aínda que están abertos ao diálogo. Estamos abertos a calquer tipo de diálogo e demais. Pódense establecer zonas máis sensibles, pois non iremos nós mentras non vayan eles, é dicir, podemos falar do que sea, pero todo pasa porque a xestión da Mexilla volva a mans de quen produce mexillón, non hai outra alternativa. Tamén aludiron á importancia do sector mexilloeiro, do que viven directo ou indirectamente moitas familias, polo que, segundo eles, compre chegar canto antes a un bo entendemento.